No caso da Galiza, o que hai que facer? Que falabas no inicio deste vídeo de como pesquisar conteúdos nos buscadores e todo máis. Tú, o buscador que tens no Brasil está configurado para pesquisar e van a aparecer resultados do Brasil. Temos dois problemas. Un problema que é a censura, que existe, porque se eu busco algo no meu computador, fago unha pesquisa aquí, e vou para o Brasil co meu mesmo computador, os resultados van ser diferentes. Iso é censura entre países. E iso acontece. A Talía foi no Brasil, estaba dicendo, estou buscando isto, e non consigo. Busca tú que estás aí, eu busco e aparece. Por qué? Porque há unha censura. Ese é un primeiro ponto. O segundo ponto, o teu buscador, vamos por un exemplo, un motor de busca, Google, o propio Google. O Google ten un motor para pesquisar e iso está preparado polas configuracións. Aquí está preparado en castellano. Está preparado para facer pesquisas en castellano. Se tú mudas iso para facer pesquisas en portugués de Portugal, os resultados xa van ser de Portugal e do Brasil. Porque ese motor vai estar, digamos, preferenciando uns resultados. Van continuar aparecendo resultados en castellano. Iso é evidente. Mas vas ter aberto a posibilidade de achar cousas na tua lingua, en outra variante da tua lingua, que é en portugués. Entón, o que estou a facer normalmente, o que acontece é que colocas entre aspas algo que está na tua lingua e iso, o buscador, o que está a facer é pesquisando exactamente esas palabras nesa orde específica. Iso axuda para facer as pesquisas. E eu pesquiso sempre en portugués. Quer dizer, non preciso pesquisar en castellano, a non ser que sexa especificamente pois, unha empresa de Madrid. Obviamente, pois, nese caso, se estou pesquisando ese servizo, non vou pesquisar en portugués porque os españois non saben outra lingua que non sexa o castellano. Entón, só vai aparecer en castellano os resultados, porque nin as súas páxinas están en portugués. Non fai sentido pesquisar en portugués. Algúmas comezan a estar en inglés, que nin eles comprenden, mas todo ben. Non vou pesquisar en inglés, é obvio, sería máis traballoso para min ter de pensar máis. Entón, dependendo do que nos interese, primeiro pesquisamos na nosa lingua, e se depois há algún conteúdo específico que nos interese algo que está en castellano especificamente, pois pesquisas iso, se quiseres, depois podes mudalo e explicalo con todas as palabras en galego, non é problema. De aterrorizantes raízes das dores da escravatura, surgiu o oposto, surgiu o contrário. De gosto itinerário, como aquela